esse é o segundo dia das jornadas, estamos muito felizes de estarmos aqui com vocês e vamos falar sobre esse tema tão importante, né, que é a questão da língua galega, e aí numa perspectiva histórica. E, enfim, eu espero que seja um excelente encontro, que todos gostem e com certeza gostarão. Muito obrigada. Muito obrigado, Cláudia. Ben, esta é a segunda sesión, no, das nosas jornadas das letras galegas, que, en fin, que máis unha vez é unha actividade, no, realizada en cooperación con o programa de estudos galegos, né, o grupo Sempre Alba, en fin, con persoas sempre moi interesadas en promover actividades culturais aquí no Brasil, no, de todo tipo, en relación á lingua, a literatura e a cultura galega. E a sesión de hoxe é especificamente sobre lingua e vai ser unha sesión un pouco especial porque ao mesmo tempo pretendíamos que fose a Alex está chegando agora. E ao mesmo tempo un momento de presentación, no, do libro Hola Alex, do libro, do novo libro de Enrique Monteagudo, este aquí, o idioma galego baixo o franquismo, que foi lanzado, foi publicado ano pasado, e que xa está non sei, xa leva varias reimpresións, non? É un libro moi relevante e un libro moi oportuno tamén, non? Neste momento histórico que vivimos, porque, como saben, o negacionismo científico e o negacionismo histórico non é unha doenza só que nos afecta aquí no Brasil, sino que está, infelizmente, unha doenza que está bastante extendida polo mundo. E hai tamén un certo negacionismo histórico, non? En relación aos procesos de imposición da lingua española e a represión que padeceron as outras linguas faladas no Estado. E, en fin, por iso digo que é un libro moi oportuno, non? Eu penso que a recepción que está tendo tamén debe ter a ver con iso. E este libro é a continuidade na realidade, en fin, da historia social da lingua galega, que é outro libro moi relevante do profesor Monteagudo, en fin, que é unha referencia para os que traballamos con galego, coa lingua galega. E eu sempre gosto de dizer que é tamén unha referencia para calquera que se interese pola historia social das linguas, sobre un exemplo do que é facer historia social da lingua. En fin, os dous compoñen un panorama moi amplo da historia do galego e do que vamos falar hoxe especificamente do segundo. E para iso, en fin, convidamos o profesor Enrique Monteagudo e a dous colegas a quen agradecemos moitísimo por estaren aquí e compartilharen as súas impresións connosco. Vou presentalos así brevemente e xa paso a palabra. Primeiro, penso que pode falar o profesor Monteagudo e despois as persoas que Elisa e Ades, non? Entón, vou facer a presentación. Primeiro, Enrique Monteagudo é catedrático de Filoloxía Galega da Universidade de Santiago de Compostela, é sociolingüista e membro da Real Academia Galega, da que actualmente é vicesecretario. Elisa Fernández Rey, que vai participar como autor nesta presentación do libro. Elisa Fernández Rey é profesora tamén do Departamento de Filoloxía Galega da Universidade de Santiago de Compostela e é membro do Instituto da Lingua Galega, da Comisión Permanente do ILGA e pesquisadora en dialectoloxía, prosodia e, en fin, mudanza lingüística e contacto de linguas. E o profesor Alejandro Alonso Nogueira é profesor de literatura contemporánea no Brooklyn College da Universidade da Cidade de Nova York, en fin, é especializado precisamente nese período histórico, nas relacións culturais, históricas, tanto da literatura galega como española, e é tamén pesquisador do Instituto da Lingua Galega.
Con isto eu cedo a palabra xa, agradecendo novamente moitísimo a os tres por estaren aquí falando, presentando o libro para o Brasil, no? De alguma maneira e para o mundo. Cedo a palabra xa a Enrique. Pois, obrigado, Xoán. Boa tarde a todos e todas. Oíseme ben, sí? Vale. Pois isto primeiro que quero expresar o prazer que me dá pues, colaborar nesta iniciativa e estar outra vez en contacto cos colegas e cos colegas e amigos e amigas do Brasil, que a pandemia nos tivo afastados físicamente, e espero, en fin, cuanto antes poder volver visitar físicamente de novo o Brasil, que para mí xa é máis que un costume, é un vicio, non? Poder visitar esas terras e traballar os colegas de aí e aprender cousas sempre que eu sempre aprendo cousas novas. Primeiro quero agradecer aos organizadores destas xornadas e concretamente deste acto, a que están aquí connosco, Claudia Morín, a Enrique Márquez Amín, a Fernando Osorio, a Xoan Agares, a Tayane Gaspar e a Gabriel Kaiser e os respectivos núcleos de estudos galegos, centros de estudos galegos das cidades estadual, o Río de Xaneiro, Federal Fluminense, de Bahía e alguna outra que me deixaré. É un placer estar tamén pois, con xente que algunhas que foron estudantes meus aquí en Santiago, como é o caso de Antón Corbacho, que acabo de salvar. Tamén nos cursos de verán, como o caso de Tayane, ou de Tai, e algúns máis que tamén estades por aí. E, naturalmente, pues, un agradecemento moi especial e un placer moi especial desde que se trata de presentar un libro meu, que se publicou no ano pasado, non sei se vedes o título aí, O idioma galego baixo o franquismo, da resistencia á normalización, que é un libro que, como explico no propio limiar, no prólogo, pois é, de alguma maneira, é fillo de, mellor dito, é neto de moitos traballos meus ao longo da miña traxectoria, de moitas notas que tomei ao longo dos anos, pero é fillo ou filla da pandemia, dos meses da reclusión que me deron, en fin, con suspensión non tanto da actividade académica, pero sí da actividade social e institucional, me deu o azo para estar moitas horas cos que non contaba para poder rematar, para poder por digamos, mans nesta obra que levaba anos querendo facer. Levaba anos querendo facer sobre, desde que rematei a Historia Social da Lingua Galega, que moitas de vos coñecedes xa, que se no ano 99, que ten unha segunda edición de 2017. Este libro remata en 1936. Rematei no 36 porque realmente intentei en todos os períodos que trato no libro, intentei, aparte de traballar sobre a bibliografía existente, sobre cada tema, cada período, pois traballar algo da miña propia colleita, non? Traballos de primeira man. E realmente, desde o 36, non tiña feito nada sustancial de primeira man. Esta era unha razón, e creía, ademais, que o período era suficientemente importante como para merecer unha atención específica. De todas maneiras, moita xente me preguntaba, naquela, por que deixar a ditadura franquista fora da historia social. Non? Tiña que explicar isto, non? Pero sentía un pouco a necesidade realmente de cumprir ese compromiso, non? De tratar disto. Como dixen, teño traballos previos que tocan distintos aspectos disto, desde a historia da Real Academia Galega baixo o franquismo, a chega de figuras moi importantes neste período, como Ramón Piñeiro, como Alonso Montero, as orixes da sociolingüística galega, e tiño a celebración do Día das Galegas, a figura de Carlos Casares en relación co movimento estudantil e coa explosión de maio do 68, da protesta universitaria do 68. Tiña feitas varias achegas desde distintos puntos de vista, pero claro, aquí o que se trataba, seguindo un pouco o procedimento e o método que utilicei na historia social,
era intentar sistematizar unha serie de coñecementos en distintos ámbitos e buscar os fíos de conexión entre eses acontecementos. Era a idea que tiña na historia social. E isto pues, precisaba ser máis sistemático. Temos sorte de que hai realmente, por unha parte, hai traballos moi bons sobre varias cousas deste período. Hai xente que fixo achegas absolutamente insustituibles. Alonso Montero ten moitísimo traballo sobre este período. Xosé Manuel da Silva, por sobre a censura, ten moito traballo. Eu mesmo dirixindo as teses de distintos aspectos deste período, de Dolores Villanueva, de Serafín Alonso. E hai achegas pues, puntuais, ou máis ou menos puntuais, do propio Alex, que nos acompaña hoxe, Nogueira. Por tanto, podíamos apoiar un traballo importante xa sobre distintos aspectos, de distintos episodios neste período. E, por outra parte, a verdade é que hoxe contamos na rede con moito material, sobre todo que a mí me faltaba cando eu escribí a historia social da lingua galega, que era fundamental para este período, como, por exemplo, o material hemerográfico. Consulta de revistas, de xornais, sen os cales, en fin, todo o período contemporáneo é imprescindible ter este material. Xa desde o século XIX, pero canto máis estamos chegándonos aquí, ante finais do século XX, máis necesidade hai de contar con este tipo de materiais. Tamén tivemos a sorte desde finais do século pasado comezaron a publicarse moitas correspondencias entre personaxes que tiveron papéis moi relevantes. E as correspondencias sempre son unha fonte histórica moi valiosa, pero nun período como o franquista que se caracterizaba polas escasas posibilidades de expresión das ideas, de expresión pública, pola necesidade de traballar moitas veces na clandestinidade ou por traballar, diríamos, sin que trascendese ao público determinadas cousas, porque o réxime, a dictadura fascista estaba sempre vixiante e estaba sempre disposta a punir, a castigar, a perseguir calquera iniciativa que llegase perigosa. Pois nestas condicións as correspondencias son fundamentais, porque moitas cousas que nun réxime máis aberto se atoparían na prensa ou na documentación en xeral das institucións ou das empresas. Neste caso, pois, só se podían atopar nas correspondencias. Ben, isto é un pouco a idea das fontes sobre as que traballei. O esquema que sigo para facer historia social é un esquema, en realidade, é un esquema que derivo, que adapto da meu enfoque da sociolingüística, actual, non é esa consideración de unha serie de aspectos interrelacionados. No centro colocamos a comunidade lingüística, as súas condicionantes históricos, o seu contexto histórico, social e cultural. E logo, pues, atendemos as ideoloxías lingüísticas, a cultura lingüística, as funcións que desenvolven as linguas, ou a lingua que é o noso foco, o galego, e os procesos de elaboración da lingua e de institucionalización da lingua. Básicamente, o que busco é un pouco ese esquema e as relacións que existen entre todos os procesos que entran dentro dese esquema. Como vedes, no título falo do idioma galego baixo o franquismo, ese baixo o franquismo, só o franquismo, diríamoslo en portugués, só o franquismo, pois xa está indicando que nos referimos a un período da represión e de ditadura, como foi, sin ninguna dúbida, o período franquista, o que se inaugurou unha etapa de represión salvaxe, de terror, un terror que foi fundacional para o réxime, un terror que deixou unha memoria que actuou funcionalmente moi importante no mantemento das condicións posteriores
na esfera pública e na vida pública do réxime, memoria da represión, unha represión absolutamente salvaxe nos primeiros anos, e que logo pues, foi evoluindo ao paso da propia historia. E logo, nos subtítulos da resistencia á normalización, da resistencia, porque realmente o foco do meu traballo está na resistencia. Eu falo ao comezo das condicións sociolingüísticas xerais, que era claro que digamos, a grande vítima da ditadura foi o povo en xeral, concretamente aqueles sectores do povo da comunidade galegofalante, non? Pues, si non estamos a referir a represión lingüística, pero para historiar isto, logo, o que poño foco é nos sectores que resistiron dunha maneira organizada e dunha maneira estratégica. Non? Obviamente, moitos sectores populares resistiron a mera permanencia, o mantemento do idioma, sobre todo a súa transmisión interxeracional, foi unha maneira de resistir por parte dos e das falantes, pero diríamos que esta é unha resistencia, se queredes, máis, non é unha resistencia pasiva, pero é unha resistencia máis do día a día, máis privada, pero logo hai unha resistencia máis organizada, que é unha resistencia de que son grupos, pequenos grupos realmente de persoas que deciden, digamos, manter un proxecto cultural estratégico que é frontalmente contradictorio por réxime. E claro, cando estamos falando de lingua, en lingua estamos falando dun fenómeno de masas, e se estamos falando de procesos sociolingüísticos, estamos falando de procesos de tempo medio, ou tempo longo na historia, non de tempo curto, non? Pois aquí o que este grupo de resistentes, ou se queredes distintos núcleos de resistentes en Galicia e na diáspora, pero sobre todo o foco puxeno en Galicia, pois teñen uns recursos moi limitados, traballan nunhas condicións absolutamente adversas, uns recursos moi limitados, e entón pues, teñen unha estrategia na que deciden priorizar unha serie de obxectivos e traballar pues, para eses obxectivos, que son obxectivos modestos, pero que son vitais para o mantemento dun proxecto cultural galeguista, un proxecto cultural autónomo, que comezou a construirse o que nós chamamos o resurdimento no século XIX, na segunda metade do XIX, sobre todo, que foi tomando unha forma máis definida xa como un proxecto nacional, un proxecto como unha lingua nacional, como unha construcción dunha nación durante os períodos anteriores ao ano 36, sobre todo durante os anos da República, e que estas persoas, que basicamente foron persoas que se crearon no ambiente de liberdade e de esperanza, de ilusión da República, pois, despois dunha primeira tentativa dunha oposición política ao réxime que se revelou inviable porque o poder que tiña a capacidade represiva era atroz, pois decidiron, decatáronse de que as novas xeracións que estaban empezando a aparecer finais dos anos 40 ignoraban completamente os precedentes dese grande proxecto estratégico nacional de crear unha lingua e unha cultura nacional. E consideraron que era absolutamente prioritario manter vivo, dar continuidade ainda naquelas condicións a ese proxecto, esa tradición cultural, que non se extinguise. Entón, eu creo que neste sentido, non vou prolongarme máis, neste sentido, eles conseguiron eses obxectivos, é dicir, foron exitosos deses obxectivos, pero tamén é verdade que estes eran obxectivos moi modestos, realmente obxectivos ao alcance, os que eles consideraron que tiñan o seu alcance, e claro, detrás deses pequenos obxectivos de ir transmitindo esa cultura que viña
que viña da Rosalía, que viña de Castelao, que viña de Héctor Pedrallo, etc., as novas xeracións, pero, claro, os grandes procesos sociolingüísticos de sustitución da lingua, de ruptura da transmisión interxeracional, de destrucción da cultura tradicional galega por destrucción da propia sociedade que a sustentaba, a sociedade agraria, a sociedade mariñeira, fora das cidades que, bueno, que daba vida a esta cultura, que era unha cultura aínda moi viva cando era un rapaz, ¿no? De alguma maneira ainda puiden vela, pero que se foi prácticamente secando, ¿no? Nos últimos anos do franquismo. E todos os grandes procesos sociolingüísticos continuaron. E os procesos sociolingüísticos de sustitución da lingua e, sobre todo, de ruptura da tradición interxeracional, de arraigo, de profundización da diglosia, dos preconceitos, dos presuizos contra o galego, iso foi un lastre que quedou moi fondamente metido dentro da mentalidade colectiva galega, que arrastramos hoxe. E ese é por alguma maneira de decir, o grande balance, non, que eu fago do período. Por unha parte, sí, un grande suceso, grazas a unha enorme inteligencia, unha enorme habilidade e unha enorme generosidade estratégica dunhas poucas xentes, no sentido de continuismo, de continuar, de renovar, de proxectar cara ao futuro a tradición galeguista e o discurso da nación, e da lingua nacional, pero, ao mesmo tempo, un grave accidente histórico que é unha grande ferida que queda a lingua galega sae ferida de gravidade desa terrible experiencia da dictadura. Eu xa me estou estendido demais, vou deixar aquí. Moitas grazas pola vosa atención e moitas grazas a que nos dixen antes a Elisa e a Alex por estarense a participar hoxe aquí. Muy bien, no sé quién quiere continuar, si Elisa o Alex. Puede ser Elisa, vai. Bueno, pois podo empezar eu. Escoitadesme ben? Perfecto, sí, sí. Vale, boa tarde. Bueno, moitas grazas pola invitación, Juan Carlos, para un pouco partillar con vos a miña lectura do texto, que non vai ser unha lectura moi extensa. Mais ou menos, eu penso que falarei non moito para abrir un pouco o espazo a conversa sobre o libro, non? E un pouco explicar tamén cal foi a miña lectura do texto, que non é unha lectura feita dentro da filoloxía galega estrictamente, porque pola miña formación e polos meus intereses de investigación eu estou máis experto de cuestións de historia intelectual ou historia cultural que estrictamente cuestións de sociolingüística ou mesmo de historia da lingüística, como si Elisa ou Quique ou ti mesmo tedes traballado, non? Pero a min parecíame un libro, bueno, primeiro por isto último que dixo Quique, importante porque neste contexto no que estamos nos agora mesmo na España, pero tamén no Brasil, en outros sitios en Europa, en América, era preciso documentar a resistencia, non? O sea, senón esa resistencia que está nas prácticas intelectuais e non nas prácticas intelectuais, pero que estivo nas prácticas intelectuais. E que foi unha resistencia sofisticada, intelectualmente sofisticada, non? Contra visións que se promoveron da cultura galega como unha cultura, vamos dizer así, bastante chan, unha cultura bastante monolítica e simple. O libro, de algún xeito, recupera todas as loitas por articular unha lingua propia, defender unha lingua en contextos polémicos. O sea, non se trata só dunha defensa da lingua como un obxecto anticuario, non como unha especie de memoria do pasado, sino unha loita por unha lingua práctica, útil. De aí as disputas que ás veces vense como negativas en torno ás normativas ou aos modelos lingüísticos, que no fondo son tensións en torno aos modos de comunicación e a forma do país tamén, non? Eu non as vexo negativas, desde a historia cultural e intelectual vexo como moi valiosas fronte ao silencio e frente ás normas hexemónicas monolingües que non xeneradas sobre consensos un pouco silenciosos. É importante destacar, pois, por exemplo, como o galego foi o froito, o galego que temos hoxe, dunha serie de confrontacións de modelos lingüísticos,
de contextos polémicos, onde, pois, como Quique recupera, pois non eran iguais as ideas lingüísticas do grupo de Galaxia, que Quique coñece perfectamente, que as ideas sobre lingua que podía ter a Clínica Iglesia Alvariño, que as ideas sobre lingua que podían ter, que pudieron formarse nos anos 70, despois, que eu non entendo como ideas puramente lingüísticas, sino que entendo como parte dun debate en toda a historia intelectual do país e a cultura galega que queremos ter, non? Eso pareceme moi valioso no libro. Pareceme tamén moi valioso que estos conceptos lingüísticos non están vistos como unha paráfrase, como unha historia das ideas lingüísticas tradicional, non? Que fan unha xenealoxía de onde proceden, sino que están situados en contextos históricos polémicos. Por exemplo, os debates en torno á academia e as propostas dunha lingua máis popular nos 70. A mí parece esta idea de traballar máis unha historia de conceptos que non unha historia das ideas no sentido tradicional, parecíame tamén metodolóxicamente moi valioso no libro. Axuda tamén a ir ver outra cousa que a mí me interesa desde as ideas, o proceso de construcción de racionalidades, non? Como detrás das disputas en torno á lingua están modelos culturais que son modelos políticos que aparentemente responden a proxectos de país e a proxectos culturais e a proxectos sociais diferentes. Entón, o libro permítenos entender a cultura galega, por así decirlo, como unha cultura densa, como unha cultura con grande profundidade, con unha cultura onde se producía, como di Tamari Benzoar en algún traballo da teoría polisistemas, concurrencia de opcións e concurrencia e, por tanto, disputas inda hoxe, non? En torno aos modelos de cultura que son modelos sociais nos que queremos vivir. Entón, esta parte do libro, para os historiadores culturais e intelectuais, parecía moi innovadora, moi diferente mesmo incluso, inda que a él non lle parece igual, do que fora a historia social da lingua, non? Despois me parecía tamén importante, non? Como un traballo de autoanálise dos intelectuais. Esta é outra cousa que a mí na miña investigación interésame, non? Un pouco o que di o Pierre Bourdieu dunha filoloxía ou dun coñecemento reflexivo. Isto é, non facer meramente unha especie de recuperación anticuaria de discursos sobre a lingua, non facer únicamente unha especie de xenealoxía da lingua actual, senón recuperar modelos esquecidos, senón situalos en contextos polémicos, senón traballar sobre cal foi a relación dos propios intelectuais coa lingua, pois, por exemplo, mesmo traballos que durante os anos 70 consideráronse pois fallidos, como, por exemplo, os traballos lingüísticos de Carballo Calero. Quique fai un gran esforzo por reinterpretalos, a mí parece moi valioso, máis alá de que nos pensemos que Carballo non era un lingüista coa formación que temos científica os lingüistas dos anos 70 e 80 que se formaron en teorías lingüísticas modernas, pero Quique contextualiza, analiza, sitúa en contextos polémicos e pon, liño valor, por exemplo, o traballo de Carballo. Entón, esta liña de filoloxía reflexiva que implica un certo autoanálise da nosa propia relación coa lingua e coas teorías socioculturais, pareceme tamén moi importante, unha especie de reflexión sobre como se constituiu o saber filolóxico na Galiza, non? Na Galiza nos últimos 90 anos casi, non? Os 75 anos, 80 anos, non? Estas partes do libro a mí pareceme, pois, moi valiosas, non? O sea, eu non podo, son consciente de que nunha historia social da lingua hai unha reflexión que ten que incluir a todo o arquivo da lingua popular, pero isto non creo que sexa o que aquí se planteaba, non? Creo que este traballo do idioma galego baixo o franquismo é un intento de dar esta descripción densa da cultura galega a través das debates e da historia da produción de sentido en torno á lingua e, por suposto, da represión lingüística que é parte do proceso de sustitución, do que xa falou Quique, e do proceso de constitución dunha hexemonía cultural en España durante os anos do franquismo, non? O franquismo ten estas dúas medidas, non? Por unha banda, funcionou como un mecanismo represor e o arquivo de censura que no libro traballa estupendamente, maravillosamente,
pódese documentar este proceso censor, represor, negativo do franquismo, pero o franquismo produciu tamén a hexemonía do español. Esa hexemonía español non se produce soia, non? Entón, co libro podemos ver como se produciu case nestes discursos intelectuais, como se o proceso de sustitución e a resistencia ao proceso de sustitución lingüística, que é unha resistencia ao proceso de constitución dun Estado hexemónicamente castellano na España, non? Entón, esta segunda parte tamén pareceme moi valiosa, non? O sea, a terceira parte, unha reflexión sobre o proceso de construción da hexemonía cultural en España a través da documentación da resistencia e das loitas políticas en torno ao significado da lingua galega e da necesidade de procurar un discurso propio en torno á lingua, non? Que incluso se ve, desde o meu punto de vista, por exemplo, tamén na relación que, o sea, esta descripción densa da lingua, que situar os discursos lingüísticos en contextos polémicos e complexos, historizalos dun modo cuidadoso, non? Ir moi finamente, implica tamén que as reflexións lingüísticas da época, por exemplo, as de Piñeiro, tiñan sempre un certo interlocutor que Quique recupera. Pois é claro que, por exemplo, a Piñeiro e o grupo de Galaxa tiñan sempre pendente do que dicía Rodríguez Lapa sobre o galego, e que hai sempre un intento de resposta que está inscrito no traballo deles e que se nós non somos conscientes desta tensión dialéctica, podíamos ignorar. O traballo de Quique, de logo, permite reconstruir esa tensión dialéctica entre modelos internos e externos, entre o que pensaban os outros sobre a lingua galega e o que os intelectuais do nacionalismo galego foron desenvolvendo, non? Bueno, eu creo que este é un pouco os fíos fortes da miña lectura do texto, non? Insisto, non é unha lectura feita dende a filoloxía galega, nin dende a sociolingüística, sino máis ben dende a historia intelectual. É unha lectura, a miña, bastante metodolóxica, pero, bueno, creo que explico por que razóns parece que este libro, bueno, abre un espazo de reflexión sobre a cultura galega do franquismo e sobre os efectos do franquismo sobre a cultura galega que, vamos, marca un certo antes e despois nos estudos contemporáneos, alén da cuestión da literatura, historia, filosofía, senón para todos os estudos sobre a cultura e a política durante o franquismo. Non sei se tedes alguna pregunta sobre isto, pois encantado. Moitas grazas por esta invitación. Moitas grazas, Alex. Imos pasar a palabra a Elisa e despois podemos facer. Ben, moitas grazas. Reitero os agradecementos á organización, a todos os que participastes e que fixestes posible este encontro. E como aquí que o Gallá non tardemos moito en podervos visitar de novo en persoa. Ao contrario do que sinalaba Alex, a miña lectura si é a lectura dunha lingüista. Os meus intereses, algunha das miñas liñas de investigación teñen que ver coa lingüística de contacto e, polo tanto, a miña lectura está moi apegada a este interese pola lingüística de contacto, tamén pola sociolingüística e mesmo diría que polos estudos discursivos, non? E un pouco a historia tamén das ideoloxías, especialmente as ideoloxías lingüísticas. Claro, cando te interesas pola historia do contacto, bueno, cando te interesas polo contacto entre galego e castelán en Galicia, sempre bates ou sempre batías ata agora co problema de que faltaba moita contextualización histórica e moita contextualización e moitos datos sobre como fora todo ese proceso. E especialmente, pareceme de especial relevancia, todo este período que vai desde a guerra
ata os anos 70. E confío e animo aquí que nos faga o cacho que falta, que tamén é moi interesante, por exemplo, por todo o que ten que ver co proceso de normativización, non toda a cuestión da norma, que creo que tamén é moi importante e necesario. Para que penso eu que, ou a que aspectos penso eu que aporta ou que fai unhas achegas importantes este libro? A un asunto moi relevante, moi importante, que foi mencionado polo propio Quique, que é a cuestión da sustitución masiva do galego. Como hai un proceso de sustitución masiva que percibimos, creo que todos, e xa algúns dos actores que Quique presenta no seu libro, deste período, que se percibe como brutal, xa digo, unha sustitución masiva. Na contraportada, de feito, alúdese a isto e dice que o libro vai atender ás dinámicas sociais que abocaron a un proceso de sustitución masiva do galego. Utilízase este termo que me parece moi acaído. Está claro que a manifestación máis patente desa violencia e da represión exercida, que tamén se mencionou aquí contra a lingua galega, é a sustitución lingüística do galego a favor do castelán. Esta sustitución sabemos que é un proceso gradual e que, desde logo, non comezou como franquismo, xa era un proceso que comezara anteriormente. E permitideme aquí que vos trae unha anécdota. A semana pasada foi o acto oficial da USC, o acto das letras galegas, que celebra todos os anos a Universidade de Santiago, e sempre se fai, para que non coincida xusto no mesmo día, foi o venres día 13. E o profesor Alonso Montero dedicou a súa conferencia, eu diría a súa lección magistral, á biografía lingüística de Florencio Delgado Gurriarán. E contaba o profesor Alonso Montero que o autor homenaxeado, que, se non lembro mal, naceu en 1903, era fillo dun perito agrimensor e dunha muller, digamos, dunha posición económica desafogada. Era, pois, fillo dun universitario ou dunha persoa formada nun nivel que poderíamos facer equivalente a este nivel universitario. E vivían en Córgomo, na terra de Valdeorras. E o que Alonso Montero destacaba era que nesa casa se falaba galego. E que no ano 1903, a principios do século XX, antes da Guerra Civil, esa familia criou os seus fillos en galego. E isto é un feito destacable. Polo tanto, claro, é unha anécdota que mostra claramente que había un proceso de sustitución lingüística que estaba en marcha e que eu creo que xa era bastante potente e que comezou antes do franquismo. Está claro que o franquismo non axudou, está claro que non contribuiu a parar este proceso de sustitución lingüística. Pero tamén é certo que se vemos... Elisa, dixeches que esta xente fora criada a familia en galego, pero creo que queres dicir que foi criada en castelán. Non, foi criada en galego, e o que destacaba Alonso Montero era que Florencio Delgado Gurriarán precisamente fora criado en galego cando, pola súa posición económica, social, xa lle correspondía ser educado en castelán, a pesar de estarmos a principios do século XX. Por iso digo eu que é un pouco unha anécdota que mostra, non, ese proceso de sustitución que xa estaba en marcha. O feito de que chama a atención de que unha persoa dese status falara en galego, non se esperaba que o fixera xa. Entón, dicía que, claro, se situamos
se situamos ou se miramos o que estaba pasando noutras linguas minoritarias europeas, pois vemos que a pesar de non haber ditaduras, había eses procesos de sustitución que foron importantes ao longo do século XX, que foron moi relevantes. Poñer o caso do galés ou do bretón ou doutras linguas, non? Por poñer exemplos de fora da península. A pesar de non teren ditaduras que exercían esta represión lingüística. De feito, eu creo que no libro o propio Quique, pero tamén moitos dos intelectuais e autores que cita, atribúen a razón desta sustitución lingüística a factores como os cambios sociais, os cambios económicos e culturais que se produciron ao longo do século XX neste período. Hai elementos como as migracións, o abandono rural, a mellora das comunicacións, a aparición de medios de comunicación, que claramente contribuíron a esa sustitución masiva. A pregunta entón está en que se había un proceso que era un proceso moito máis globalizado probablemente, que teña que ver con procesos tamén de aculturación, de cambio político, de cambio cultural. A pregunta tamén que xorde é que papel xogou exactamente a represión franquista neste proceso de sustitución. Porque houve unha represión e a pregunta tamén é que papel xogou. Poida que esta represión contribuíse, por exemplo, de maneira sustancial a un proceso de estigmatización do galego. Proceso que tampouco xurdiu co franquismo, non? Que xa era un proceso que existía anteriormente, ou esa estigmatización do galego. E falo especialmente, e isto eu creo que sí que se agravou no franquismo, pero habería que ver o papel que xogou, que é o estigma do galego como lingua rural, lingua de pobres, lingua de pailáns, unha lingua que non era a lingua apropiada ou adecuada para a cultura en xeral, pero tamén para o uso normal en todas as facetas da vida e da sociedade. Estigma contra o que, desde distintas posturas ideolóxicas, moitos dos intelectuais e dos autores que Quique estuda no seu libro pois loitaron de alguna maneira, non? Outro aspecto que me parece que tamén que me parece que o libro achega documentación e información moi relevante é sobre a cuestión do cambio lingüístico inducido polo contacto, que é unha cousa que a min como lingüista me interesa especialmente, porque claro, sí que se explica moito sobre como se intensifica o contacto lingüístico desde o momento en que a sustitución avanza, pois está claro que hai moito máis castelán e, polo tanto, hai moito máis contacto entre castelán e galego. E as consecuencias que isto ten na lingua. Por exemplo, Quique recolle no seu libro que Constantino García, cando fai a avaliación da Lei Xeral de Educación, que tivo moita repercusión en todo este proceso de castelanización neste período, sinala que desde 1900, a diferenza do que ocorrera no século XIX, di, nos pasados 100 anos o castelán comezou a exercer unha presión non xa sobre unha minoría pertencente aos estratos sociais máis elevados, senón sobre a maioría dos falantes galegos. E tamén sinala que a influencia léxica do castelán é alarmante e como sigan difundíndose en préstamos léxicos, o galego acabará diluíndose ou desaparecendo. Isto é 1974, cando se escribe isto. Isto interésame xa non só desde o punto de vista desta análise de como se intensifica o contacto e as consecuencias que isto pode ter no cambio lingüístico en galego, sino tamén sobre unha cuestión que preocupa moito ao longo de todo este período, que sigue preocupando, que é a cuestión da independencia
do galego, da súa personalidade, da súa identidade. O problema é que está en contacto co castelán e isto é alarmante, porque se hai unha influencia excesiva, o galego vai perder a súa identidade. Como vamos construir e como vamos restituir esa identidade que se perde como consecuencia dese contacto? E isto eu creo que é unha cuestión, a cuestión da proximidade co castelán, da súa influencia, da independencia con respecto ao castelán, do perigo permanente que sempre está xexando de que nos vai asimilar, non? De que o galego se vai asimilar ao castelán. Eu penso que ese medo está presente, impregna e orienta a maior parte das discusións lingüísticas dos últimos 100 anos en Galicia e sobre as ideas que se desenvolveron aí, que moitas veces, independentemente das posturas, no fondo, esa idea é sempre a mesma. Non me quero estender moito máis, pero sí, porque poderíamos falar moitísimo sobre a norma. Eu creo que hai datos interesantísimos ao longo de todo o libro sobre todas estas ideas da norma, ou todo o capítulo que se conta o concurso de bibliófilos gallegos, que me pareceu un episodio tremendamente revelador, moi interesante, pero quizáis é algo que ao mellor se pode comentar despois no coloquio, pero sí me gustaría sinalar unha cousa que é a cuestión dos neofalantes. E chamamos aquí neofalantes a todas aquelas persoas que, tendo como lingua primeira, non me gusta dicir lingua nativa, non, pero como lingua inicial o castelán, nalgún momento da súa biografía comezan a falar en galego. E isto parece interesante porque o libro creo que achega algúns datos sobre o comezo dese proceso de neofalantismo, non? Que despois Fernando Ramallo chama neofalantismo nun dos seus artigos. Aquí documentase un pouco esa emerxencia dos neofalantes, porque hai protagonistas da resistencia cultural galega, como o propio Carballo Calero, por exemplo, que se recoñecen como neofalantes. E parece que este fenómeno gaña moita importancia e repercusión a partir dos anos 70. Gustoume moito tamén todo o que se conta sobre voces ceibes, sobre todo ese movimento que se dá neses anos, e como toda esa xente da nova canción galega se recoñecen como neofalantes tamén. Non naquel momento, estou utilizando un termo un pouco anacrónico, non para o momento, porque non é que se chamen nese momento neofalantes, pero que sí xorde esta cuestión, porque eu entendo que ata ese momento a xente que tiña como lingua inicial galego falaba galego, e os que tiñan como lingua inicial castelán, pois falarían castelán, non? Nalgún momento isto empeza a cambiar. Parece moi interesante tamén, e recollo aquí o papel do nacionalismo e do que Quique denomina no seu libro monolingüismo activo. Di, e cito, abriu o paso, este monolingüismo activo, abriu o paso aos discursos contra o bilingüismo, cousa que vai ter despois moitísima repercusión, como sabemos, non? Abriu o paso aos discursos contra o bilingüismo en defensa do monolingüismo social, discursos que foron tomando corpo a partir de 1974 e que, por tanto, caen fora do foco da nosa análise. Unha pena. En realidade, ata esa data, a contribución do nacionalismo político organizado á promoción da lingua galega foi máis ben realizada desde a defensa da difusión práctica do monolingüismo activo na vida diaria, no seo dos distintos colectivos e agrupacións, e máis nas intervencións públicas e nas publicacións, tan numerosas como ás veces efémeras relacionadas coa intensa vida asociativa promovida pola cidadanía máis comprometida e pola militancia galeguista e democrática naqueles anos. Parece case a declaración fundacional do que anos despois, moitos anos despois, se denominou neofalantismo, non?
pois isto parece que é como a fundación deste movimento. Xa digo, eu case prefiro deixalo aquí, despois tiña moitos comentarios tamén sobre a cuestión da norma, pero quizáis podemos deixalo para o coloquio. Moitísimas grazas a todos e a todas. Moitas grazas, Elisa. Eu non sei se alguén quere facer algunha pregunta xa, senón eu podo facer algunha. Eu podo, Xoán, Ou podes comentarse os comentarios. comentar, sobre todo, máis que nada, mentres quedes ir pensando alguna pregunta, esta cuestión que, bueno, primeiro, moitísimas grazas as lecturas de Alex e Elisa, que me fan a min pensar a min mesmo sobre que cousas fixen, non? As de Alex, non? Esa atención que Alex presta ao aspecto metodolóxico. A verdade é que ese tipo de reflexións sobre como facer historia, non? Están detrás bastante, inda que parece que dá a impresión de que non é así, están detrás bastante da historia social da lingua galega. É dicir, eu esa reflexión de como podía construir esta historia xa fixen na historia social, como tiña que tratar os textos, como tiña que colocar é dicir, a relación entre o texto e o contexto, e os contextos discursivos, o diálogo entre textos. Toda esa reflexión viñame bastante xa da historia social. É verdade que neste libro puiden exercer dunha maneira máis completa pola propia abundancia da documentación. Pero, se eu me lembro ben, naquel libro había unha certa bipartición entre capítulos máis contextuais e capítulos máis... aquí hai unha certa fusión dos dous capítulos. Estou falando hai moito tempo que non consulto o teu libro. Aquí hai como un discurso máis trabado no sentido que vai unha cousa coa outra, digamos, non? Pois digo que hai un certo cambio. A reflexión, por suposto, que sei que estaba, porque temos falado moitas veces, pero parecíame que hai como un salto no tipo de discurso crítico que elaboras aquí. Pero, bueno, ti podes verlo máis continuidades, non? Ves máis a continuidade, non? Aprendín algo en 20 anos a construílo dunha maneira máis elaborada, máis sutil, como te dixeches. Pero tamén quería comentar do de Elisa, que me parece moi interesante a reflexión que fai, ou a pregunta, non? Que fai realmente cal foi o papel do franquismo, porque, claro, procesos de sustitución lingüística masiva eran en Europa en contextos non dictatoriais. Agora mesmo eu teño aquí, me acaba de chegar que comprei esta versión francesa de La Fin de Terroir, que, curiosamente, a mí non me gusta ler os libros traducidos. Si sou capaz de ler a lingua original, sempre... Bueno, li o libro en inglés, de Jim Weber, e pensei que o original estaba en francés. Resulta que non. Agora chegou un libro en francés e non. Realmente el escribido en inglés. Que este libro relata, entre outras moitas cousas, que é un libro bastante gordo, relata o final da diversidade lingüística en Francia, que antedata máis ou menos 100 anos no contexto español. El data este final de La Fin de Terroir, como... non acordo como o título en inglés, perdón. Peasants into Frenchmen, o sea, como se converten os campesiños en franceses. Entón, este máis ou menos vai desde 1875 até 1914. Ele considera que este é o período en que se produce a nacionalización completa, non, de Francia, e que, entre outros elementos, comporta prácticamente o esbandallamento da diversidade lingüística neste país. Entón, claro, é certo que hai contextos non dictatoriais, non digamos tampouco exactamente democráticos, en fin, non dictatoriais, nos que se produce a sustitución lingüística, pero non hai que esquecer que tamén, é dicir, hai os dous tipos de procesos en Europa. Hai o proceso de imposición dunha lingua hexemónica a custa
da sustitución das linguas non hexemónicas, pero hai o proceso tamén, simultáneamente en Europa, de emerxencia de linguas non hexemónicas que se afirman como linguas hexemónicas no seu espazo. O checo, o eslovaco, o esloveno, os noruegues. É dicir, que pasa? É dicir, isto quizáis no libro de Historia Social, ao mellor aí se poden sacar elementos para responder esta pregunta. En España, o modelo español, o proceso de nacionalización español, dentro do cal, para min, evidentemente, hai que colocar a cuestión da lingua, é o marco histórico máis adecuado para colocar a cuestión da diversidade lingüística, da hexemonía do español, da recuperación das outras linguas, etc. É un proceso que é un pouco intermedio entre os procesos avanzados, tipo Francia, sempre se toma como modelo, pero en realidad é un caso bastante peculiar, en que desde moi pronto hai unha política moi eficaz de imposición da lingua de Estado asociado a un proceso de nacionalización moi potente, porque é un proceso de nacionalización progresiva, é dicir, é progresista. Son os revolucionarios franceses, son as novas condicións históricas as que impoñen o francés. É a escola, é dicir, é a chegada da escola a todas. En España está entre esa situación que é a que quere imitar, no do francés, e a situación de outros países moito máis atrasados en que o proceso de nacionalización foi posterior. Entón, estamos como nunha especie de mestura. Non chegou a haber un esmagamento total da diversidade lingüística como pasou en Francia, porque xa en Francia no 19 se avanzou moitísimo nese sentido, e isto permitiu unha certa forza dos movimentos de resistencia, de construción das identidades nacionais e de recuperación das linguas da periferia, pero estas tampouco tiveron a forza que tivo un checo, un eslovaco, digamos, outros procesos que se deron sobre todo no centro, no leste, no norte de Europa. Vamos un pouco aí entre dúas aulas. É dicir, a modernización non necesariamente tiña que levar á desaparición do galego. A modernización en Chequia levou ao resurdimento do checo. A modernización en Noruega levou ao resurdimento do norugués. É dicir, non está escrito que a modernización comporte necesariamente unha reducción de diversidade lingüística. Entón, por iso é importante estudar o caso en concreto, e ver cales son as condicións concretas. En isto, e con isto remato, respondo a pregunta, cal foi o papel do franquismo? O proceso de nacionalización español non foi capaz de producirse dunha forma democrática. É dicir, España como nación non se construiu como Francia como nación, en nome dos ideales da modernidade, da liberdade, da igualdade, da fraternidade, non se construiu así. A ditadura de Primo de Rivera primeiro e a ditadura franquista despois, o que significaron foron modelos autoritarios, en nome de valores non modernos, e a veces claramente contrarios á modernidade. Entón, produciríase o proceso de sustitución masiva do galego se en España non se tivese instaurado un Estado autoritario? Pois o que nos dá a pensar a pequena evolución da República nos poucos anos que viviu é que non, porque no ano 36 tiñamos un Estatuto de Autonomía aprobado. Tiñamos o 90% da poboación galegofalante. No Estatuto de Autonomía prevíase o uso oficial do galego, a escolarización en galego, a súa presencia nos ámbitos públicos. Sería un proceso complexo, evidentemente, pero estaba claramente o camiño aberto, estábamos partindo dunhas condicións moito mellores para encamiñar a recuperación da lingua. Por tanto, podíamos ter tido unha modernización distinta e unha nacionalización española que asumise a pluralidade nacional, a diversidade lingüística, etc. E a República, bueno, apuntaba a carei, non só carei, pero tamén para aí. Xa falei máis. Outras preguntas. Ten dúas preguntas aquí no chat de Claudia. Sí, sobre a fagocitose. Sí, claro, cada vez máis sentimos a presión desa presión do castelán, cada vez síntese máis.
De feito, agora presentei aí, bueno, no libro que coordina Xan Lagares con Francisco del Olmo sobre Portuñol, que teremos unhas xornadas a semana que ven para falar del, enviei un artigo que sobre o castrapo, a ese libro. Entón, claro, o artigo sobre o castrapo está xusto colocado o foco sobre este problema da hibridación, da identidade da lingua, etc. Entón, claro, Elisa seguro que coñece, citou agora o traballo de Constantino do 74, pero con toda a seguridade coñece o do 75, por interferencias lingüísticas, en que fai esa análise de 5 familias do urbano, do periurbano e do rural, non? En 3 xeracións, etc. Entón, aí, digamos que todo o proceso do 80 para aquí, da autonomía e de normalización, entre aspas, por unha parte significa un proceso cara a unha creación dunha norma que se quere cada vez, digamos, máis autónoma, da que se está intentando, digamos, botar man dos recursos que nos identifican e que nos permiten manter unha distancia co español, mesmo recorrendo moitas veces o portugués, pero, ao mesmo tempo, o contradictorio é que a lingua falada popular, digamos, a asimilación ao castelán avanza, e, sobre todo, avanza, o máis paradoxal de todo é que moitos dos axentes que difunden a norma son os máis castelanizados. Penso, por exemplo, dos presentadores ou presentados moitos, dos presentadores e presentadoras da televisión galega. Entón, para moita... Hai unha confusão, non? Realmente é unha situación moi paradoxal. Para moita xente, o galego normativo, o galego culto, é o que oi na televisión unha versión profundamente castelanizada, non sei que opina Elisa disto, non? Entón, hai é moi paradoxal, porque no léxico moi depurado, un léxico moi depurado de castelanismos, pero unha sintaxe castelanizada e, sobre todo, unha fonética fortemente castelanizada. Entón, estamos nunha decantación da norma nunha situación moi complexa, na cal, en realidade, a penetración do castelán no conxunto do sistema, pero sobre todo nas familias populares, neste sector do galego estándar, diríamos, é moi forte, cada vez máis forte, diría. Despois, outra pregunta sobre a normativa. Como a normativa hoxe resiste o españolismo ou a normativa incorporou o español? A ver, Elisa, vai ti unha resposta. Este é unha bella historia. Claro, creo que, claro, non todo o mundo define españolismo igual. A ver, eu creo que isto aparece tamén no libro, que hai unha corrente dentro das propostas normativas que buscan, de alguna maneira, representar ben o falar popular. Quer dicir, que un pouco a idea é que a norma estea próxima dese falar popular. Isto, obviamente, é unha idea que se conxuga con outra, que é a idea purista. Entón, falar popular sí, pero sempre está presente unha ideoloxía moi purista que é, pois, a depuración de todos eses elementos léxicos do castelán ou outros que se poidan considerar, aquilo que se poida considerar espurio. Entón, desde ese punto de vista, e desde os que defenden que esa normativa ten a súa orixe, ten tamén a súa función de representación desas falas máis populares, pois, claro, resiste o españolismo. A normativa, sí, o que non sei se resiste tamén o contacto do español e as propias variedades lingüísticas que
que existen e que se falan. Iso xa non o teño tan claro. E como decía o propio Quique, que hai moitos dos principais actores de difusión da norma que teñen unha pronuncia completamente castelá, que teñen unha fonoloxía castelá. É, por exemplo, moi curioso, nalgúns traballos que fixemos de lingüística de contacto, que se ve que aqueles falantes que teñen unha maior dominancia de español, pois a súa fala parécese moito ao castelán, tanto cando falan castelán como cando falan galego. Podíamos pensar que aqueles falantes que teñen como lingua nativa galego, pois ocorre o mesmo. E eu diría que tradicionalmente ocorría o mesmo. Cando tes unha dominancia moi grande do galego, e independentemente de que fales galego ou que fales castelán, a túa fala parécese moito a ese galego máis tradicional e a unha fonoloxía e unha fonética máis galega, se queres. Pero, sin embargo, o que se detecta é que actualmente moitos falantes con dominancia en galego teñen fonética castelán cando falan en castelán e fonética galega cando falan en galego. Isto é algo completamente novidoso que eu creo que se documentou, pois hai, non sei, nos primeiros traballos hai 3 ou 4 anos, que se documenta empíricamente que isto ocorre, que está pasando. E creo que é significativo tamén, que é moi significativo. Pero a norma, bueno, se me preguntas a min, non entendo que haxa unha incorporación do español, polo menos desde o punto de vista da planificación. Outra cousa é o que a xente fala, ou o estándar que a xente fala, iso xa é outra cousa. Moi ben. Non sei se alguén quer facer alguna outra pregunta, alguna curiosidade. Bon, eu vou facer unha pregunta, entón, porque, en fin, acompañando, foi moi revelador escoitar os tres falando do libro, non? Porque creo que son a leitura, claro, do autor, e dúas leituras moi profundas, né? Sobre desde perspectivas diferentes, mas que dúas leituras moi intensas, non? Do que o libro, que me axudaron a pensar tamén, a organizar a miña propia visión un pouco do que tiña visto, né? Como unha historia de, en fin, parte da historia da represión, mas é fundamentalmente a historia da resistencia, non? Creo que o máis relevante, é prácticamente unha historia do galeguismo, e é un momento histórico que, como dicía Enrique, nese momento histórico, en fin, hai unha ruptura, non? Unha ruptura institucional, con unha dictadura, en fin, unha situación de guerra, non? Onde hai eliminación física, non? Do adversario, neste caso, en fin, moitos deses intelectuais da revolución galeguista, políticos, e despois hai unha reorganización en condicións moi precarias, pero con moita intensidade, non? Unha tentativa de manter o elo, non? Que tinha sido feito antes, a prol do galego, xa desde o século XIX, e que mantén, faz o elo, ese elo é fundamental para entender o que é hoxe, non? Tamén o proceso de construción da lingua galega, que comeza realmente, claro, que ha comezado antes, mas son esas xeracións que fan ese elo, non? Esas condicións tan precarias as que botan as bases para que o galego sexa o que hoxe é, non? Con todos os problemas e dilemas que aínda nos constitúen, non? E que posiblemente parten de aí. E unha das cousas que eu pensaba e que eu pensaba preguntarme, eu penso que xa o respondestes aquí, non? Era sobre o peso
da tradición nacionalista liberal, do nacionalismo liberal español. Os autores, por exemplo, Moreno Fernández, non, na Historia das Linguas da España, chega a afirmar que no franquismo, en fin, o franquismo, na realidade, é unha continuación do nacionalismo liberal en relación ás linguas, non? E que, supoño que, desconsiderando a parte de represión máis dura, non? Claro, os fusilamentos e tal, mas digamos que despois, que non fai nada de diferente do que... Claro, e iso é moi perigoso, porque despois tamén coa transición, non? Política española, tampouco é unha ruptura con o franquismo, nem con esa cultura que realmente, de a percepción de que hai unha liña de continuidade, non? E que a resistencia do galego é unha resistencia antifranquista, né? E moi identificada políticamente, ideolóxicamente, né? Con posicións progresistas ou máis a esquerda. En fin, como iso... Quais son as consecuencias diso hoxe, non? Ou esa configuración política, non? De resistencia do galego nesas condicións contra un sistema político que na realidade, en fin, con todas as dúbidas, non? Nesas continuidade de un certo, dunha tradición nacionalista, non? Liberal español, que non foi rompida, non se rompeu, non? De feito, o que construímos até hoxe é o que deu para facer nesas condicións tan precarias, non? Mais en esa ruptura. En fin, como iso chega até hoxe e cales son as consecuencias? É unha pregunta para... A ver, eu non sei, aí o mellor tamén Alex pode dicir alguma cousa, non? Eu penso pola miña parte que, a ver, hai unha parte, evidentemente, hai unha parte de verdade obvia no feito de que hai o nacionalismo español vaise construindo desde comeza, desde o século XIX, vaise construindo, hai un discurso no que hai unha certa continuidade, mesmo por acumulación e por transmisión de certos tópicos, de certas interpretacións da historia, etc. Pero tamén e, por tanto, isto é certo. Non hai máis que recordar que, a ver, o gran ideólogo do nacionalismo lingüístico español, que Ramón Menéndez Pidal, é unha figura intelectual moi importante na República, importantísima, pero despois do primeiro momento de shock da guerra e tal e de cual, retoma a dirección da Real Academia Española. E foi director da Real Academia Española durante o franquismo. Entón, está claro que hai unha continuidade, tamén a Elisa se referiu antes a isto, o proceso de marginalización e de sustitución lingüística non nace no ano 36 ni no ano 39. Hai unha historia detrás. Agora, hai que ter cuidado con estes discursos, porque ao mesmo tempo hai que historizar o discurso. Eu retomo un pouco o que decía Alex antes, o sea, que del engadir neste sentido, é dicir, o papel do nacionalismo liberal español nos principios do século ou nos anos da República é completamente distinto o papel do nacionalismo español durante o franquismo, é dicir, nesas lecturas continuistas, a ver, depende como se fai. Si hai unha lectura continuista en clave crítica, é dicir, de sinalar aquelas constantes, non? Que fan do nacionalismo español un nacionalismo hexemónico, excluinte e tal, e hai unha lectura crítica, non? No cal, bueno, acabas de dicir, non pasou nada, o sea, tampouco foi tan grave o asunto, é dicir, bueno, no fondo tampouco foi tan grave. Non, foi moi grave. Non é o mesmo... O mesmo texto de Méndez Pidal sobre o CIF no ano 30 significa históricamente algo moi diferente ao que pode significar no ano 60. Isto, por aí vai un pouco, creo que Alex no seu discurso, e iso é o que eu intento tamén mostrar no libro, claro, no noso nivel. O mesmo texto de Carballo Calero no ano 60 non di o mesmo, ni significa o mesmo que dito no ano 80. Entón, aí sí que temos que estar un pouco precavidos contra as lecturas históricas. E vou a palabra a Alex, se quere comentar algo sobre isto.
eu só quería, bueno, sí, o fío do que dixo Xoán Carlos, do que dixo agora mesmo Quique, é obvio que hai un nacionalismo liberal español, imos dicirlo así, xacobino, non? E que, polo tanto, pois, de algún xeito, percibe unha certa superioridade da cultura castelán como un modelo de cultura cívica que a la francesa, non? Un pouco coa idea de que o progreso vai vir por unha modernización, a modernización levanos, claro, ben, pero estas élites liberais españolas, vamos a decir así, xacobinas, que creen unha certa cultura homogénea española ou, ao menos, nunha única lingua española con grande preferencia sobre as outras, podes negociar con elas, podes chegar a acordos, podes votar. No franquismo non se pode votar, entón non ten nada que ver. O sea, no 36 podíase votar un estatuto, e Méndez Pidal podía escribir sobre o catalán, como escribiu sobre o catalán en prensa, ou Ortega y Gasset ou Unamuno. Pero despois votábamos e votábamos todos, non? No ano 50 non se vota nada. Entón, obviamente, non ten nada que ver o significado dos discursos nun contexto democrático co significado dos discursos nun contexto de dictadura onde, ademais, a diferencia lingüística e a diferencia cultural pasou a ser automáticamente unha marca do que eles chamaron anti-España, non? Entón, aí, toda esa diferencia lingüística cobra un significado, xa non é unha heterodoxia, xa non é un punto de discusión como é no 32, o 33, o 34, senón que é directamente algo que o réxime vai querer eliminar. Os traballos de Alonso Montero, como xa dixo Quique, e este traballo de Quique, por suposto, pois fan mostra iso. Outra cousa tamén diferente e máis complexa é claro tamén que certos intelectuais conservadores, sin embargo, podían ter que viñan de mentalidades claramente antiparlamentarias, sin embargo, podían ser sensibles a certos usos das linguas non castelás. Bueno, isto contribúe a facer complexo o asunto, non? Hai autores que podemos calificar moi conservadores, como Iglesia Alvariño ou como Noriega Varela, por poñer dous exemplos, dos autores moi conservadores, que, sen embargo, percibían un espazo subordinado, pero un espazo para o galego ou para as linguas non castelán. Bueno, a historia é complexa, pero para mí o que cambia todo é se estas ideas lingüísticas poden ser discutidas en espazo público ou se non poden ser discutidas e, polo tanto, convírtense nun modelo monolingüista excluinte, como foi, por exemplo, a educación a partir do ano 39, e como non estaba previsto que fosse educación, como dixo Quique, no Estatuto do ano 36. Entón, bueno, que Méndez Pidal pense unha cousa, pero que eu poida pensar outra, e votemos todos, pois, bueno, ese é un espazo ben aceptable. O que pasou do 39 en adiante xa é un despazo de imposición. Eu, sí, concordo, xa, obviamente, o que hai que facer é historizar con precisión. Aquí estamos nunha presentación rápida, non? A posición de Méndez Pidal como posición de Unamuno ou a posición de Piñeiro como fai Quique ou a de Carballo non son posicións, sabémoslo todos ben, non son posicións fixas, son posicións que van variando, especialmente porque os usos que fan do discurso lingüístico son contextuais, dependen no igual no 50 que no 73, que no contexto do Estatuto, que no contexto das políticas que no contexto do decreto do goberno do PP actualmente, non? Cada discurso lingüístico cobra un sentido diferente segundo o momento en que se enuncie. E por iso o esforzo non de quedarse coas ideas lingüísticas, sino ir aos usos das ideas lingüísticas en contextos precisos. Usos polémicos, que teñen referentes de diálogo, que teñen referentes de oposición, que un pouco o libro de Quique, pois como decíamos, ter un ollo o que di Carballo, o que di Rodríguez Lapa, ter un oído, perdón, o que di Rodríguez Lapa, e ter outro oído a proposta de Aquilino. Entón, bueno, a ver, imos buscar reconstruir a tensión de modelos, analizar esta concurrencia e datar con precisión. Eu creo que é unha cousa que hasta o libro de Quique eu non podía facer sistemáticamente, cosa que agora podo facer, teñas notas como todo o mundo, e creo que iso é importante, pero non sei, volvendo ao nacionalismo español, claro, obviamente hai un nacionalismo español liberal xacobino, pero o contexto antes do 36 e depois do 36 non ten nada que ver, tal como o percibo, non? Sí, a ver, eu creo que mesmo como lingüistas non sabemos que as sentenzas, os enunciados
teñen un significado en contexto. O sea, para saber, as palabras non teñen un significado fixo, sino que teñen un significado contextual que pode ser radicalmente distinto nun contexto ou no outro. E eu, a ver, aquí eu creo que sempre temos que ter en conta que os textos que no fondo son o que nos baseamos para facer a historia, a historia da lingua en concreto, teñen un contexto, digamos, o que chamamos extratexto, un contexto histórico, teñen un diálogo co contexto histórico, pero logo teñen un contexto argumentativo, é dicir, que hai un dialóxico, é dicir, están dialogando uns con outros, é dicir, saber detectar, é dicir, os contextos argumentativos en que se produce o texto axúdanos a entender esas posicións. E acabas de decir agora tamén Alex, é dicir, moitas veces estamos lendo un texto que en realidade, cando se produce, está dialogando con outros textos. Se non sabemos, se non coñecemos os textos cos que está dialogando, corremos o risco de non interpretalo, de non saber interpretalo históricamente. Entón, aí está ese esforzo de conseguir de construir o contexto argumentativo onde se van producindo os textos, onde se van cambiando os argumentos, onde se van cambiando os focos dos argumentos, etc. E, bueno, por tanto, eso é a historia, eso é a historia das ideas, a historia dos conceptos, a historia social tamén, da lingua, neste caso. Ten unha pergunta da Irina aquí no chat. Sobre a inmigración, pregunto eu, sobre a migración en geral ou sobre a inmigración? Porque na Galiza a inmigración muito pouca até décadas muito recentes. Históricamente o fenómeno importante é a emigración. Entón, sí que no, claro, un dos elementos fundamentais na historia social da lingua galega no período contemporáneo, e quizáis tamén antes, porque agora falamos do período contemporáneo, é os movimentos de población. En todos os casos de historia social, os movimentos de población son fundamentais, non? E que afectan, entre outras cousas, a demografía, non? Das linguas. No caso galego, claramente, o movimento de población son dous. Un movimento de población do rural urbano, isto forma parte do proceso de modernización en todo o mundo, realmente en toda Europa, tamén América, claro, pero o que acontece é que en Galicia as cidades, debido ao retraso no desenvolvemento industrial, non son capaces de asumir os excedentes de población que veñen do mundo rural. Non se crea suficientes postos de traballo nas cidades galegas para absorber o excedente de población campesina. Entón, que acontece? Aí, nese contexto, se produce que Galicia se incorpora no mercado de man de obra transatlántico, que é un mercado que crece exponencialmente en finais do século XIX e todo o longo do século XX, en que hai masas enormes de campesiños europeos que van traballar que non teñen cabida nas cidades próximas a onde eles viven e van a América. E para nós, este proceso é moi anterior ao franquismo, desde logo, nasce desde as últimas décadas do século XIX, pero é un proceso que, digamos, ten dúas caras. Ten unha cara que é a perda, digamos, o deterioro da base demográfica da lingua galega. Imaginemos que galego e castelán en Galicia se mantivesen constantes as porcentaxes de falantes de cada unha das linguas. Imaginemos, para ser simples, 50% e 50%. Se os que emigran son os falantes de galego, obviamente só este fenómeno xa redunda en que a porcentaxe de galego falantes diminúe. Esta foi a realidade. Os que emigraban eran falantes de galego. Agora, por tanto, hai un deterioro relacionado con a emigración da base demográfica da lingua. Agora, tamén hai un fenómeno de retorno, e é que teñen feito varios estudosos da migración europea. Aí víamos no libro de Eugene Weber de paisanos, de campesiños a franceses, pero tamén hai a idea
de campesiños a polacos, pero en América. O sea, de campesiños europeos que se identifican nacionalmente cando se ven fora dos seus países de orixe. Por qué? Porque o individuo que se move estrictamente no campo, no ámbito da sociedade, da cultura tradicional, é moito menos consciente da súa identidade específica, porque para ele é natural, a súa cultura é o que hai, non ten a posibilidade de comparar con outras. É dicir, ter unha cultura, ser católico no rural galego no século XIX era como ter pés, ou seja, era todo o mundo católico. Falar galego era como ter ollos, ou seja, todo o mundo falaba galego. Igual que todo o mundo comía empanada, todo o mundo... É dicir, agora, cando se ve desplazado a un contexto en que a súa cultura non vai de sen, non é a cultura, digamos, precondicionada, pois de repente, anda, é que eu teño unha cultura, porque esta xente non fala como a min, esta xente non come como a min, esta xente non viste como a min, esta xente non é católica, esta xente non é morena, ou non é loira, ou non é... Entón, isto que provoca é que nos emigrantes hai sempre hai este efecto de repente seren conscientes da súa cultura de orixe. No caso da emigración galega, isto produciu dous tipos de resposta. A resposta de eu son galego, en Cuba, en Argentina, en Uruguai, ou B, eu son español, ou outra máis corrente, quizáis, eu son español galego, ou son galego español. De feito, este retorno da emigración favoreceu extraordinariamente o desenvolvemento da cultura galega en galego desde o século XIX. Só hai que lembrar que Follas Novas, o grande poemario de Rosalía, foi editado por iniciativa dos emigrantes da Habana, e foi editado na Habana, eso hai que lembrar incluso antes que Rosalía e Murguía comezan a elaborar as súas ideas sobre o galeguismo en Madrid, está en Madrid, etc. Por tanto, isto sería, digamos, forma parte da nosa historia contemporánea ata que a corrente da inmigración que ia ata América na década dos 60 comeza a desviarse cara a Europa, que é un contexto xa un pouco diferente. Que ocorre no franquismo? Cal é a especificidade disto? A especificidade é que, primeiro, ata o franquismo, a migración galega era unha migración en boa parte anduriña. É dicir, era unha emigración de volta, en parte, non toda, pero nunha parte moi importante, os emigrantes marchaban coa idea de volver. Non sempre volvían, pero en todo caso a súa idea era volver. Que pasaba cando volvían? A única aproximación que temos é un lingüista alemán, que nos anos 30, di que, salvo a minoría dos que se enriquecían en América, a grande maioría dos emigrantes retornados se reincorporaban ás súas comunidades de orixe e mantiñan as prácticas lingüísticas de sempre. Galego, que acontece? A emigración no franquismo intensifícase extraordinariamente, os saldos migratorios fanse moito máis negativos porque non hai retorno, hai moito menos retorno. A emigración xa non é, en boa parte xa non é anduriña, é unha emigración definitiva. E, por tanto, claro, o impacto sobre a base demográfica da comunidade galego-falante é moito máis dura. Por outra parte, aqueles apoios que continuou facendo a emigración para manter a cultura galega, financiando a Academia Galega, financiando a Editorial Galaxia, financiando a publicación do Dicionario de Eladio Rodríguez, financiando os premios que daban aos escritores en galego nos anos 50, que ainda me contou outro día o Ramón Lorenza, que eran uns premiazos económicamente, e que eran un pastón, 6.000 pesetas. Ramón Lorenzo dixo que gañaran un premio sendo estudante universitario por un libro de poesía, 6.000 pesetas daquela. Un disparate de dinheiro. Decir, levando os intelectuais galegos a dar conferencias a Buenos Aires, tal cual. Esa actividade de soporte da cultura galega durante o franquismo, por unha parte, foi vital, foi absolutamente vital na década dos 50, menos nos 60, pero non dos 50, foi vital,
pero tamén é verdade que foi moito máis dificultosa a chegada aquí, é dicir, durante o franquismo todo iso había que facelo en unhas condicións moito máis precarias, moitísimo máis precarias. As publicacións do exilio non chegaban, aquí, por exemplo. Que digamos, a capacidade que tiña a diáspora galega para apoiar o galeguismo do interior era moito máis limitada do que fora nas décadas previas a unha. Non sei se respondí algo a tua pregunta, Dai. Temos unha outra pergunta de Claudia sobre os procesos de resistencia do galego do catalán. Moi similares, evidentemente, pero teñen unhas historias sociais moi distintas e teñen unhas bases socioculturais ben distintas tamén, porque son similares en tanto que o réxime que opresivo, digamos, é común, ou se no caso actual, o marco estatal, máis ou menos que nos comprime, digamos, é común. Pero, claro, as forzas que en xogo son moi distintas. Por unha parte, o galego é unha lingua porcentualmente máis forte que o catalán, máis falado pola población galega en porcentaxe do que o catalán en Cataluña, pero, por outra parte, o falar galego, o falar catalán, teñen un significado social moi distinto, porque en Cataluña, quen non fala catalán non é catalán. Os cataláns manteñen a lingua, mentre que en Galicia non é así. En Galicia, quen non fala galego non deixa de ser galego. A maior parte dos castelán-falantes que hai en Galicia son galegos, non? E, por outra parte, claro, que o catalán históricamente mantívose como lingua escrita de cultura en belas condicións co galego. O apoio da Igrexa foi fundamental para o catalán. Houbo escola, alfabetización en catalán ininterrumpidamente ao longo da historia. Ainda me contaba outro día na miña presentación, recordo que estaba recordado esa Elisa, contaba Esteba que a él de pequeno, as monxas explicaban a escribir en castellano, pero explicaban en catalán. Pois a mí pareceme absolutamente, eu que son máis ou menos a súa idade, un pouco maior, pareceme delirante. O sea, a nós simplemente se nos prohibía o galego, sin máis. Non sabíamos que existía un galego escrito, en realidad. Non teníamos conhecemento de que se escribise en galego. A base social do catalán é unha base social diversificada, pero con un peso burgués de clase media urbana forte. E a base social do galego é moito menos diversificada, é unha base social moito máis de clases populares e, sobre todo, de clases populares non urbanas, das grupos sociais subalternos. Hai intelectuais, pero realmente non hai unha clase media urbana moi comprometida ca lingua, no caso. En relación a isto, eu teño unha cuestión tamén que eu penso que pode interesar posiblemente a público brasileiro, ¿no? para entender a situación do que foi a represión lingüística no franquismo. E é que falasedes, Enrique, pero que aí podes falar tamén Elisa e Ciales, sobre esa noción de represión lingüística, o que ti chamas, por exemplo, Enrique, de represión difusa, non? Porque moitas veces eu imagino que, visto nun país, en fin, continental como Brasil, mas que ten unha lingua que é realmente hexemónica e mayoritaria, non? A maior parte da poboación é monolingüe, non? Ainda que hai unhas 200 linguas sempre faladas, mas son un multilingüismo localizado, non? A maior parte da xente é monolingüe e non, posiblemente ten dificultade de imaginar o que significa, non? A represión política da lingua. E cando pensa a represión política, tal vez a referencia que se ten aquí no Brasil máis é tal vez o período do Estado Novo, non? A ditadura de Getúlio Vargas, onde houve realmente represión policial ás escolas de inmigrantes, non? Que falaban alemán, italiano, italiano, pomerano, non? E que eran, aí foi, en fin,
título dictatorial en que hubo realmente, mandaban a policía a fechar escolas, ¿no? Escolas privadas, financiadas polos propios inmigrantes aquí. E ese, tal vez, ese o episodio así, de represión lingüística, claro, os outros episodios son máis antigos e algúns son constantes da populación indígena e tal, mas non é propiamente represión lingüística, ¿no? É represión, en fin, total, ¿no? Cultural, ameaza a vida, ¿no? Conquista de territorio, en fin, continúa até hoxe, ¿no? Con os garimpos, en fin, a mineración en terras indígenas, ¿no? Hoxe acentuado até. E iso, claro, acaba, non é represión lingüística, ten consecuencias lingüísticas, ¿no? Como todo, é unha represión moito máis ampla. Mas pensando en represión propiamente da lingua, ¿no? Como se reprime a lingua, ¿no? Hai varias maneiras, claro, hai unha que... E hai varias fases tamén, ¿no? Eso explica no libro, no igual no inicio que no final, ¿no? A censura, en fin. Mas quería resumirse un pouco, sobre todo, que explicases esa noción de represión difusa, ¿no? Que eu creo que nesas situacións de contacto de linguas, ¿no? De conflito lingüístico é o máis determinante, ¿no? O que afecta a maioría da poboación, porque non todo o mundo escreve, por exemplo, quen escreve censurado, ¿no? Mas a maioría da xente fala, non tienes acceso a escrita. Sí, a ver, Non lle afecta. aquí houve ese tipo de represión salvaxe, houve a carnicería do 36, non? Despois de escribir o libro, escribí un artigo sobre iso que publicara un grupo de historiadores que estaban facendo un libro que se publicara pronto sobre, concretamente sobre a represión entre o 36 e o 39. Xa tiñan o libro, pero cando saiu o meu dixeron, imos esperar a que nos escribas justo un capítulo concretamente sobre a lingua. Entón sí que hai ese período de carnicería, de caza do home, ¿no? O home ou a muller, bueno, neste caso máis ben do home. No 36, pero logo hai a represión política que se... O franquismo, digamos, o objetivo do franquismo foi o borrado do galego da esfera pública. O franquismo non pensaba, en principio, nunca se preocupou demasiado, porque a xente deixase de falar no ámbito informal, como lingua falada, o seu dialecto, porque no fundo para eles era un dialecto. Mentras se mantivese a condición dialectal e subordinada, non era un grande problema. Eles fiaban a que a propia historia resolvería a cuestión e os dialectos acabarían a desaparecer. Non era necesaria unha... Entón, primeiro había unha cuestión de borrado da esfera pública. Nisto sí que foron moi estrictos. De eliminar todas as axencias públicas, de todas as axencias de difusión pública da lingua. E de eliminar a lingua, toda a presenza pública da lingua. Isto foron moi estrictos, ata que, por razóns de conveniencia política internacional, basicamente, viron obrigados a ser un poquinho máis, a afrouxar un pouco e decatarse de que, en fin, deixar a poesía tampouco pasaba nada, determinado tipo de discursos eles percibíanos como máis inofensivos, non? Bueno, e logo xa nos anos 60 a cousa cambiou, non? Agora, por tanto, había unha, para ese borrado público, a reversión era selectiva, porque quen se preocupaba de facer difusión pública da lingua eran os axentes culturais máis comprometidos, que tiñan editoras ou que tiñan... Entón, esa era unha represión selectiva sobre personaxes que claramente estaban connotados políticamente, e sobre os que se exerceu unha represión absolutamente arbitraria. Paco del Riego, por exemplo, cando volveu dar un ciclo de conferencias en Buenos Aires, convidado polo Centro Galego de Buenos Aires, a volta aprenderon estudo un mes, represión, sin máis. Claro, simplemente, un mes. Era este tipo de represión un pouco así. Pero logo está iso que chamei e que tiña profesora da represión difusa, que era o, digamos, o tipo de mentalización masiva de que o galego era unha lingua, é dicir, era un dialecto residual, de que era mellor ilo deixando. E que realmente, a ver, hai sectores populares pobriños que
que non conseguen sair do galego, deixa estar. A historia xa os irá asimilando, non? Pero, entre tanto, imos implantar claramente na mentalidade social a idea de que ti non podes aspirar a nada nesta sociedade se non é falando castelán. Isto tivo un efecto, claro, isto a escola funciona un papel importantísimo, isto ainda eu podo ser testemunha activa, iso que padecí a escola franquista, ainda que eu non padecín directamente esa represión, porque eu sabía falar castelán, pero vina a exercer sobre a xente, amigos meus, na miña contorno, unha represión brutal, de castigos físicos, pero sobre todo de aleccionamento, ¿no? De aleccionamento mental. Estaba no ambiente, eso de que falar galego é unha cousa de xente bruta, bueno, a pobres, os mariñeiros, que llevas pedir? Os mariñeiros que falen galego, pero se ti queres ser algo na vida, non pode ser, claro, isto sobre todo foi moi eficaz na ruptura da transmisión interxeracional. A miña xeración, que nací no ano 59, pero xa a xente que naceu antes que a mí, na década dos 50 e na década dos 60, é a xeración da grande ruptura da transmisión. Porque os pais que comezan a ser aspiracionais, e iso, sobre todo, se implementa moito nos 60 con o chamado desarrollismo, que comeza a haber algo de mobilidade social, comeza a aparecer esa corrente aspiracional de quero para os meus fillos e as minhas fillas que vayan a máis socialmente. Era obvio que a estrategia lingüística, de capitalización lingüística dos fillos e das fillas, pasaba polo castelán. Era evidente, todo o mundo sabía. Entón, se ti pensas que o teu fillo e a tua filla non vai xogar nese partido, dá igual, fala galego. A mí eu tampouco sabes falar en castelán, entón. E non pensas. Ora, se ti pensas que ti queres que o teu fillo e a tua filla vai a xogar ese partido de progresar socialmente, a chave vai estar na escola, e se non lle falas castelán na casa, vai estar en clara desigualdade na escola, e isto eu vivindo, porque xa vos digo, eu viví nun medio en que prácticamente todo o mundo falaba galego e só galego, rapaces da miña idade. Entón, quen eran os rapaces da miña idade que non sabían falar castelán? Os fillos dos mariñeiros, e dos albañiles, que deixaban a escola aos 9, 10, 11 anos, e xa empezaban a ir ao mar aos 10 anos. Claro que necesitaban eles o castelán. Se o que tiñan que aprender a coller nécoras, a seguir titular. Pero, si ias ter estudos e tal, pois levar o castelán da casa era unha ventaxe enorme. Levar o castelán da casa. Entón, pois isto, digamos, hai unha parte de premio e unha parte de castigo. De premio, o castelán, a chegar máis longe, de castigo, que si o galego é un desgraciado. Non tes futuro. E iso eran leccións que se estaban impartindo constantemente na escola. Isto, bueno, se me ocorre, non sei se Elisa ou Alex. Sí, no, estaba pensando que aí tamén había unha cuestión non só de levar o castelán da casa, sino tamén era moi importante o capital lingüístico e o capital cultural que levabas. Porque eu coñezo centos de casos, bueno, centos de casos non sei, pero coñezo moitos casos de xente da miña xeración que lles falaron castelán na casa, pero que acabaron volvendo galego. E acabaron volvendo galego non por ninguna razón, senón porque o castelán que se lles transmitiu non contaba co capital lingüístico e cultural suficiente como para progresar ou para alcanzar eses obxectivos sociais. E, polo tanto, revelouse inútil e volveuse a... Eu coñezo varios casos de xente, recordo perfectamente unha rapaza que decía allégate a mí, como achégate a min, en vez de acércate, pois decía allégate, e non ríamonos moito porque decía allégate, e foi un caso das que volveu, porque
Porque Non sei claro, se- en cas- non sei se me tes oído contar que eu sabía falar castelán. O sea, eu sabía falar castelán e sabía falar galego, sobre todo porque a miña avó que vivía connosco era monolingüe en galego e falaba un galego pez. O sea, falaba o galego de Rosalía. Capaz de que dialectalmente coincide moitísimo. O sea, eu aprendi os infinitivos conjugados, tudo iso para mí é normal comigo, porque eu só aprendi desde pequeniño, miña avó falaba así. Pero eu tiña amigos, o sea, todos a ver, os amigos das monxas, do de pequeniñas monxas, ali nas monxas falábamos castellano. Todos os rapaces que falábamos castelán nas monxas, aos 14 anos falábamos todos galego, todos. Pero ademais tiña os amigos do barrio que eran todos galegofalantes. E a mí pasou unha vez, un amigo meu que tenía 7 anos, e a nai deste amigo díxome: Quiquiño, por que non lle falas a Suso en castellano? A mí parecía unha pregunta tan absurda. Por que pasaba? Esta señora mandaba o rapaz a xogar comigo para a ver se practicábamos o castelán. E o que pasaba era o contrario, que eu falaba galego con el. Entón a señora estaba frustrada. Entón, cando ti vai xendo un rapaz de 7 anos que che di: Quiquiño, por que non lle falas castellano a Suso? Esta señora que me está dicindo, non entendía a lógica daquilo, non? Pero claro, este era un medio social en que o galego era potentísimo. Era a lingua do 90% da xente. Era imposible sustraerse o galego. Eu non podía ter amigos que non sin falar galego. Porque os meus amigos do barrio falaban todo galego. Que iba a ir eu ali de bicho raro falando castellano. Pero claro, logo, vos digo, os rapaces que na escola cando fun as monxas antes da escola pública, aí falábamos castellano, logo, de adolescentes, todos falábamos. Pero polo camiño, non eses da escola de monxas que éramos un poquinho máis socialmente distintos, pero os da escola pública, que foi despois, na escola pública, o que pasaba era que había unha represión lingüística tamén. Moito ben. Bom, é importante ver, né, como cando políticamente, institucionalmente, no, hai un poder político, no, acaba afirmando, por exemplo, no espazo escolar e tal, acaba afirmando o tempo todo o preconceito, no, a discriminación, o discurso discriminatorio e tal. Iso ten un efecto devastador, no, en todas as ordes. E así, bueno, nos estamos vendo iso tamén aquí no Brasil hoxe, non? En fin, o efeito social que ten cando o poder político, sobre todo se un poder autoritario, afirma todo o tempo preconceito, non? Ten un discurso preconceituoso e discriminador. En fin, xa son case as 4. A conversa está moi boa. Eu agradezco-vos moito por estardes aquí, en fin, por falardes para nós durante este tempo. E penso que podemos ir encerrando. Claudia, Tayani. Entón, en fin, chegou unha persoa agora que estamos acabando. En fin, moito obrigado, moitas grazas, foi un placer ouvir. Están falando a Sandrita Xavier, dicen que ficaría moitas horas aquí ouvindo. Nós tamén nos temos que deixalos descansar. En fin, moitas grazas a todos por a presencia. Pois, graciñas a todos vos, organizadores, Elisa e Gales, e todas as persoas que nos estiveron seguindo. Un grandísimo placer, como sempre, estar con vos. Muitas graças. Obrigada. Tchau. Obrigado. Ahora. Obrigado.